Un placer escoitarvos, un placer tervos aquí. É un placer, sobre todo, xa que estamos rematando casi este ciclo de concertos do 120 aniversario da banda de Valladares. Foi un placer escoitar a todas as bandas que pasastes por aí, cada unha ca súa proposta, pero sobre todo comprobando e confirmando a recuperación despois desta pandemia que pasamos, non? Todos. É un placer mirarvos, mirar esta xuventude, esta xente nova aquí no escenario, traballando nora boa, e tamén temos o agasallo, como dixo,